Contamos aproximadamente sobre 112, 113 cabezas ahora mismo. Temos ganado vacún e cabalar. Cabalar 30 e pico cabezas que son de monte. Pois en vacuno temos dúas razas, cachena e asturiana da montaña. Temos todo en extensivo, non sendo temos unha nave que no inverno algún animal que o precise pois cando se garda e despois facemos un pequeno aporte aos atos para darlle o remate e pouco máis, o resto temos todo en extensivo. Temos un cierre que foi o que máis se veu afectado na comunidade veciña de Padróns, que temos 135 hectáreas. Despois temos aquí en Pazo parcelas, pequenos pastizais de 1 hectárea, 2 hectáreas, e despois fincas particulares máis pequenas, claro. Tanto eu como a miña muller tiñamos outros traballos, deixamos isto no 2017 para incorporarnos tanto ela como ganadera como co tema do bar e tal, e quedarnos aquí e apostar un pouco por a recuperación do que era o galleiro, porque no incendio do 2017 quedou devastado. E apostamos todo por isto, entonces ver que outra vez foi algo parecido costa moitísimo. Pois mira, dende o 2017 que foi un dos peores incendios que hubo, é dicir, pasou algo moi parecido, que pasa que foi moitas máis hectáreas, foi no mes de outubro, pero porque se arrastraba moita sequía. En este incendio o factor que axudou tamén un pouco foi eso, que estamos no mes de abril e aínda hai unha relativa humedad no chan. E despois que moitísimas zonas, sobre todo onde empezou prácticamente o inicio do lume e onde temos nosa explotación, e axudou moito a que o lume fora menguando, é dicir, en vez de haber tanto eucaliptal e piñeiro seguido, ao topar co noso cierre, freou. Despois volveu a tocar en zonas de eucalipto e propiedades e xa se desmadrou, pero sí que serviu moitísimo para frenar o tema. Por exemplo, no 2017, esta parcela onde estamos agora estaba toda, a mitad dela estaba de toxo, a outra mitad estaba de erva, pero que non se segaba. Aí fixo un freno o lume importantísimo. De feito, a vista de Pásaro, todo quemado e miras unha franxa verde de 50 metros de ancho por 1 kilómetro de largo, que impresiona ver o verde no medio. Pois a verdad que, por parte da administración parece que se está involucrando bastante, vannos a servir uns cuantos camións de erva de principio para intentar polo menos que os animales teñan alimento durante este tempo que o monte non produce nada e mentras non llevamos buscando unha pequena solución. En 3 concellos arredonda estamos solo como ganaderos a título principal. Estamos nunha zona que non é tradicionalmente gandeira, tanto para particulares como para comunidade de montes, costa meter esa visión de gando. Aquí todo é máis forestal, todo é máis plantación, e creo que se tiña que facer máis uso da ganadería, é dicir, combinar máis as plantacións coa ganadería. Antiguamente, non como ganaderías a título principal, pero sí que había xente particulares que tiñan as súas 4 ou 5 vacas no monte, había cabalos, había, outra involucración. Depois a xente ao ter os animales na casa, pois limpiaba, iba a apañar toxo, iba a limpiar certas zonas para aproveitar, e o monte estaba moito máis limpio. Hoxe en día é que nin as propiedades forestales, o sea, de eucalipto, eso está todo abandonado, non hai ningún tipo de gestión. Que isto penso que é un toque máis de atención, tanto para particulares como para comunidades de montes, de que o gando sempre participou no monte, sempre foi unha peza clave. Levamos uns anos reivindicando que fai falta gando, que tal, pero sempre se están poñendo moitísimas trabas, e non só pola administración. É dicir, penso que hoxe en día incluso a administración é case a que máis está aportando neste tema, que pasa? Que ti xa por si a ganadería é complicada, porque non é un traballo normal de 8 horas que chegues a túa casa e te olvides do problema, estálo levando as 24 horas,
como para que por encima haxa tantas trabas eso, con comunidades e tal e cual. Temos que empezar a abrir os ollos e darnos de conta que entre unha plantación de piñeiro e unha de eucaliptos, polo medio ten que haber un pequeno pastizal, un pasteiro, algo que vaya con visión a que isto pode pasar en calquer momento e que haga algo que faga de barreira. Entonces, temos que facer uso do gando, non hai outra maneira. Mecánicamente é inviable, porque, por exemplo, na orografía que temos do territorio neste monte é complicadísimo, é moi costoso. Entonces, o que queda é facer eso, uso do gando, non queda outra.